Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Hoxe imos a falar de música e de arte, para iso temos con nós a Brais e as integrantes de Onde Saca Emocional. Bueno, benvidos. Moitas gracias. Grazas. Bueno, contádenos un pouco, que é Onde Saca Emocional? Pois Resaca Emocional naceu como un proxecto musical, pero fomos ampliando un pouco a familia e as ramas e as disciplinas, así que a momento de agora é un colectivo artístico que conta con músicos, con xente do audiovisual, diseño gráfico, e vaya, efectivamente, quixemos mesturar un pouco todas as disciplinas que veíamos necesarias para acompañar esta música, incluso que non chegaran a acompañala, senón pois, a ser todo como un todo. Formase parte do proceso, todo, que fose como un conxunto, de aí que traballemos todos en conxunto, como un colectivo, pois iso, que digas, como un colectivo artístico. O sea, que hai música, hai pintura, plástica, non? Sí. E como se entón relaciona? Pois mira, traballamos dende, pois por exemplo, dende as propias portadas do disco, que xa son en sí, como decía Alberto en algunha entrevista, que son así en sí unha obra de arte que fixo Celtia, dende a parte de danza que tamén vamos a ter para o directo, que tamén vai haber esa parte de danza, de audiovisuais tamén, que aí tamén traballan tanto as que a parte de cantar e ser música tamén leva esa parte tamén audiovisual. A pobre temos xa para todo, porque fai de todo, que vamos é así. Con el talento. Claro, é o que hai que aproveitar. Ro e Gala tamén, que tamén están traballando con nós nese proceso. Tamén hai Merchan, que de feito estivechedes fai pouco, non? Sí, fixemos unha liña de Merchan artesanal. Aparte de Merchan, porque tampouco son moitos, igual, de feito non temos igual como a mítica camiseta que pon Resaca Emocional, son así peciñas que fixemos de crochet, a man, pois tanto gorros como todos carteiras, fixemos chaveiros, tamén traballamos a resina, entón facemos cousiñas de resina. O sea, todo moi completo. E todo iso deben estar, supoño que nos concertos, non? Sí, xusto. É todo vinculado, obviamente, ao proxecto, non? De Resaca Emocional, que ao final é un proxecto artístico que traballa dende, sobre todo neste disco, traballa dende o amor de neno, non? Un amor infantil, un amor como moi vulnerable, pero a vez moi bonito, que te pode sacar un sorriso, pero tamén te pode sacar un pranto de repente, o sea, ten porque como o disco que saiu, pois vamos a falar do disco, que saiu hai unhas semanas, non? Xusto. Chamase precisamente Amor, non? De amor, de amor, sí. Sí. E como é que hai nese disco? Pois hai un pouco compendio. Sí. Quixemos representar como sentíamos ese espectro tan complexo e completo como é o amor. Bueno, a nivel musical hai moito sinte, percu electrónica, vulnerabilidade, pero tamén desfase bailable. Vaya, quixemos efectivamente enfrentarnos a esta emoción que nos parece hiperimportante, non só nas vidas individuais, senón para o funcionamento do mundo e para que siga funcionando e rodando tal e como coñecemos, e un pouco as nosas entrañas podedes atopar, non? O que entendo que entón é como unha experiencia, non? Envolvente. Xusto. Non é solamente escoitar música. Non, é que tal cual, porque de feito é un disco que tamén se diferencia do directo, porque o disco é como moi íntimo, é un disco, por lo menos a mí dá má sensación como, a hora de escoitalo, como que un disco para estar no sofá tranquilamente escoitando e percibindo. Aparte as voces están como producidas como moi cálidas, como que se estivesen moi preto túas, hai moitas voces, hai sintes, pero non sei, como que te convida a estar nun punto que o mellor non é de bailar, senón de estar como escoitando, sentindo o que pasa,
plantexándote cousas ao final, porque vai todo como diferentes etapas do amor e como se viven cos diferentes temas, porque hai, por exemplo, un que Mario Crash que dende o xogo directamente, o sea, de como un xogo te leva a ese estado tamén emocional do amor. Volvoretas, que ao final tamén é como dende o corazón, dende como algo que che invade de repente estoupa, o sea, traballa un pouco dende aí a música. Porque non sei cal é o proceso creativo, porque sodes moitos, non? Cantos sodes? Agora mesmo, activamente somos 9. Sí. incluso esperamos que se poida ampliar un pouco máis a cousa. Por toda Galicia? Sí, sí. E como é o sistema creativo? Como traballades? Porque estando tan ciscados por aí? Ajá, este primeiro álbum foi un pouco especial, ou seja, o proceso creativo esperamos que vaya mudando e tamén vayamos aprendendo de él e así, e claro, para este primeiro álbum sí que é verdade que incluso antes de pensar en facer o colectivo xa estábamos compoñendo as cancións, entón nese sentido non podemos contar co resto de xente aínda porque non estaban aínda colocados no noso mapa, pero efectivamente fixemos estas cancións un pouco a partir de ir desenvolvéndoas, fomos vendo necesidades que veíamos que o proxecto tiña e fomos cubrindo esas necesidades coa mellor xente que nos pudemos atopar. Entón, sí que o proceso creativo deste primeiro álbum foi máis como que cada un aportaba a súa óptica, que tamén era un pouco o que pedíamos ou o que queríamos, porque tamén entendíamos que dese xeito trataríamos ou poderíamos ter a oportunidade de abordar o tema dende perspectivas diferentes do prisma, como que, pois, efectivamente, igual eu non sinto amor igual que a ti, e tamén hai bastante variedade no grupo, pois, en canto a idade, a identidade de xénero, orientación sexual, situación familiar ou económica, entón, pois, tamén nese sentido, tampouco dar as directrices, claro, un pouco se fora un proxecto a uso, no que os cantantes ou os músicos pedimos encargos para, pois, non sei, os videoclips ou así, sería todo en base a nosa visión, a idea que nos temos. Isto desaparece do mapa, entón a persoa que está creando esta nova obra, quen vai aportar a súa visión e o seu prisma, pois sempre pode haber unha comunicación fluida, pero ao final sí que non queremos que esas decisións veñan dos músicos ou algo así, xa é outra cousa. Sí que creo que de cara a novos álbums gustaríame que todo fora máis dende unha base, polo menos xuntarnos, sí, xuntarnos a falar moitas horas sobre a emoción que vayamos a tratar. Sí. O sea, que é un resultado dunha reflexión, dun debate de toda unha aposta en común, non? Ajá, sí. Bueno, e para cando, ahora temos o disco, o sea, temos o altigo, o seto, e para cando un concerto? Pois, non sei se pode comentar xa. Tampouco sei. Non, pero bueno, en breves teremos concertos, estade atentos ás redes, porque estaremos publicando e tal, pero temos en breves, non sabemos se podemos decirlo por eso, pero en breves temos concerto, así que... Estos concertos, sobre canto durarán? Como serán? Porque imagino así algo un pouco como unha experiencia de horas, non? Intentamos adaptarnos ao que máis ou menos son as necesidades do que creíamos que podía ser o público. Non fixemos, tamén temos un álbum por agora, de feito o álbum non é un álbum longo para nada, dura 30 e algo minutos, e o directo que temos dura unha hora, non sei se chegamos a unha hora e pouco, cronometramos fai pouco e unha hora e pouco. Tamén eso, é un formato que se adapta, porque tanto para festivais como para diferentes espazos tamén nos adaptamos ao tempo. Con todas as propostas que tendes, ides a concentrar moito, Sí, unha hora e pouco. Sí. Bueno, pois nada, Braisas, moitísimas grazas por ternos visitado e compartir con nos o vosso proxecto. Grazas a vos. Moitas gracias. Moitas grazas.